O proceso de urbanización e o crecemento urbano. O proceso de urbanización vai a facer referencia a aquelas dinámicas que levan implícito unha concentración espacial da poboación no territorio, un incremento da densificación e tamén un abandono progresivo das actividades económicas do sector primario para desenvolver actividades económicas vinculadas co sector secundario e co sector terciario. Polo tanto, é fácil comprender que este proceso de urbanización vai a ir vinculado directamente co proceso de industrialización. E, polo tanto, podemos ver como este proceso vai a ser especialmente intenso a partir do século XIX e do século XX. De feito, cando analizamos os datos vemos que, fijádevos, a principios do século XX, tan só o 13% da poboación mundial, o 13%, o que é basicamente unha persona de cada 10 que había no mundo, únicamente unha de cada 10 vivía en espazos urbanos. Un pouco máis adiante no tempo, ou 100 anos despois, na actualidade, podemos observar que xa non é unha de cada 10, senón que é unha de cada 2 personas que hai no mundo viven nun espazo que definimos como urbanos. Obviamente, este proceso de urbanización vai a comenzar ou vai a ter lugar nun primeiro momento nos países máis desenvolvidos e co paso do tempo irase estendendo ao resto do territorio, ou o que é o mesmo, irase estendendo aos espazos subdesenvolvidos, donde na actualidade é máis importante. Fijádevos de novo, os datos poden ser moi simplificantes e moi interesantes a hora de analizalos. Nos 10 primeiros anos do século XXI, o sea, donde o 2001 a 2011, a poboación urbana nos países desenvolvidos medrou exclusivamente un 0,8%, mentras que nos países subdesenvolvidos, nos países máis atrasados dende a perspectiva económica, este proceso de crecemento acadou o 2,8%, casi un 3%. Así, podemos ver como a maior parte da poboación urbana no mundo vai a concentrarse en cidades pequenas e medianas. Aínda que é certo que unha das características básicas deste proceso de urbanización é tamén a aparición de megacidades, de cidades de dimensións gigantescas, aquelas que teñen máis de 10 millóns de habitantes. No ano 1975, máis ou menos no mundo, só había 5 cidades que tiñan máis de 10 millóns de habitantes. Na actualidade, son bastante máis de 20 as que teñen máis de 10 millóns de habitantes. Polo tanto, podemos ver que a maior parte destas megacidades van a estar situadas nos espazos ou nas áreas emerxentes, non nos países do primeiro mundo. Aínda que algún dos exemplos máis paradigmáticos siguen estando nos países máis avanzados. Por exemplo, o Gran Tokio concentra nun espacio que ten un radio de 30 km, nunha circunferencia que ten un radio de 30 km, concentra casi 40 millóns de habitantes, ou o que é o mesmo, prácticamente toda a poboación de España aparece nun radio de 30 km ao redor do centro de Tokio. Pero hai outras moitas megacidades que se están desenvolvendo a día de hoxe que concentran niveles de poboación similares. De feito, cando nós vamos a consultar cales son as cidades máis poboadas do mundo, pois en función das fontes que nós consultemos aparecerá Tokio,
pode aparecer Shanghai, pode aparecer Sao Paulo, pode aparecer Cidade de México, pode aparecer Manila, e isto débese fundamentalmente á dificultade que temos para cuantificar a poboación que reside na cidade dos países subdesenvoltos. Nos países menos subdesenvolvidos, ou menos desenvoltos, perdón, podemos ver que a capacidade que teñen para contabilizar a poboación é menor, porque nestos espazos podemos ver xente vivindo en basureros, podemos vivir xente vivindo nos cementerios, vivindo en espacios profundamente degradados, e a capacidade do Estado, xa non para darlles un lugar de residencia adecuado ou digno, moi baixa, senón que incluso non ten capacidade para contabilizalos. Non sabemos canta xente vive aí. Ao igual que tampouco sabemos canta xente está chegando todos os días a estas cidades. O proceso de urbanización nos países desenvolvidos, como decía, iníciase en torno ao século XVIII, mediados do século XVIII, que é cando empeza a revolución industrial, xa que este proceso de urbanización e o proceso de industrialización van a ir en paralelo. Non me vou a cansar de repetir esta idea. Isto, o dilatado no tempo do proceso de urbanización, é o que explica, en certo modo, que teñan porcentaxes de poboación urbana, ou o que é o mismo, porcentaxes de urbanización moi elevados. Moitas veces por riba do 80% da súa poboación reside en espazos urbanos. Ademais, podemos ver que as cifras siguen en constante aumento, aínda que a ritmos máis lentos. Por qué? Porque tamén, entre outras cuestións, é moito máis difícil de crecer. Si xa tes un 80% de poboación vivindo nos espacios urbanos, é difícil crecer moito máis. Nestos territorios podemos ver tamén, ou é unha característica fundamental, o escaso peso que vai a ter a agricultura no conxunto da economía. É algo que xa estudábamos. Nos espazos máis desenvolvidos, nas economías máis desenvolvidas, tan só 0,5% da poboación, ou como moito, entre o 1 e o 10% da poboación traballa no sector primario. O que fai moi difícil que o éxodo rural se poda manter. Por qué? Porque xa non hai moita xente vivindo nos espacios rurais. Polo tanto, moi pouca xente pode abandonar estos espacios rurais para ir aos espacios urbanos. Isto que dá lugar? Dá lugar que o crecemento dos espacios urbanos sexa derivado exclusivamente do crecemento natural que se dá neles, da diferencia entre mortalidade e natalidade. E xa sabemos que o crecemento natural nos países máis desenvolvidos é moi baixo, porque os países máis desenvolvidos presentan un nivel de envellecemento da poboación moi elevado. A xente é moi maior, a xente ten poucos fillos e, polo tanto, a diferencia entre nacidos e mortos, entre nacementos e defuncións, vai a ser moi baixo. Nalgúns territorios, fijadevos, chega a ser negativo. Polo tanto, o proceso de urbanización nestos territorios vai a presentar unhas tasas de crecemento baixas, unhas tasas de crecemento relativamente escasas. O que sí que podemos ver é como a economía global vai a facer, ou o desenvolvemento da economía global vai a provocar que estas cidades viran afianzado o seu papel como centro económico fundamental. É dicir, os grandes espacios económicos do mundo son cidades que se localizan nos países máis avanzados. Falamos de Nova York, falamos de Tokio, falamos de Berlín, Londres, falamos de Chicago. Estos centros económicos mundiais localízanse en grandes cidades dos países do primeiro mundo. Os países emerxentes e os países en desenvolvemento teñen tasas de poboación urbana en torno ao 40%.
experimentaron un crecemento significativo, pero a súa marxe de crecemento todavía sigue sendo considerable. Por que acontece isto? Porque o seu crecemento urbano vai a iniciarse con bastante posterioridade ao que ten lugar nos países ou ao que tuvo lugar nos países desenvolvidos. A día de hoxe, o seu ritmo de crecemento, por contra, vai a ser un ritmo de crecemento urbano moito máis elevado, fundamentalmente polas intensas migracións campo-cidade que siguen mantendo. Sigue existindo moita xente que vive en áreas rurais e, polo tanto, os desplazamentos masivos de poboación dende as áreas rurais cara ás áreas urbanas siguen sendo moi importantes. Ademais, a poboación urbana nestos territorios é unha poboación urbana xoven, é unha poboación urbana donde o crecemento vegetativo todavía é moi importante. A diferencia entre nacementos e defuncións sigue sendo positiva, algo que non acontecía nas cidades do primeiro mundo. Estos espacios urbanos nas cidades do terceiro mundo son considerados espacios de oportunidades. Recordade, nos países do primeiro mundo cada vez son máis as persoas que abandonan os espacios centrais para desplazarse cara a esas áreas rururbanas, buscando o contacto ca natureza, buscando un novo modo de vida máis acorde con esos valores que a día de hoxe son fundamentais de contacto ca natureza, modos de vida saludables, presencia de espacios verdes, fuxida da ansiedade que xeneran as cidades. Pero todo isto non é percibido desa forma nos países do terceiro mundo, donde os espacios urbanos vense como espacios de oportunidades, donde un pode mellorar as súas condicións de traballo e, polo tanto, tamén ter máis oportunidades na vida. Así que os desplazamentos siguen sendo masivos. Así podemos ver como acollen, ademais, estas cidades do terceiro mundo actividades deslocalizadas, un fenómeno e un proceso que xa estudamos este ano. As grandes multinacionais deslocalizan as súas actividades e van a asentalas en países do terceiro mundo, e cando as asentan en países do terceiro mundo van a facer nos espacios urbans, algo que non acontece nos países do primeiro mundo, donde vemos como estas actividades industriais van a desplazarse dende os espacios centrais cara ás periferias urbanas ou incluso cara aos espacios rururbanos.